Neste primeiro vídeo imos a tratar o concepto de velocidade de reacción, de velocidade media e de velocidade instantánea. Estamos afeitos a que na natureza ou na vida cotiá hai determinadas reaccións que se producen dunha forma moito máis rápida e outras, moito máis lentas. A cinética química é a que se encarga do estudo da rapidez coa que se producen as reaccións químicas, pero dentro deste estudo tamén se analizan outros factores, aqueles que afectan a velocidade de reacción química e tamén os mecanismos que producen ou que permiten explicar por que unha reacción se produce ou non. Toda reacción química prodúcese pola desaparición de reactivos e pola formación de produtos. Polo tanto, medir a velocidade dunha reacción química non vai ser máis que medir como varía a concentración do reactivo frente ao tempo, é dicir, medir como desaparece o reactivo ou, pola contra, medir como vai aparecendo o produto ao longo do tempo. A velocidade media, por tanto, defínese como o cociente que existe entre a variación de concentración ou de reactivos ou de produtos, expresada esa concentración en mol litro, en un intervalo de tempo que se expresa en segundos. Para os produtos, esa variación é positiva, posto que aumenta a concentración co tempo, mentres que para os reactivos, esa variación é negativa, posto que disminúe a cantidade de reactivo frente ao tempo. En xeral, para unha reacción química como a que amosamos no vídeo, a velocidade vai a vir determinado, e isto é moi importante, polos factores estequiométricos que presentan reactivos e produtos. Temos que acordarnos tamén poñer o signo menos cando se trata de reactivos, posto que está desaparecendo a concentración do propio reactivo, e cando se trata de produtos, leva signo positivo. Tamén é importante recordar cales son as unidades, que é mol partido por litro e partido por segundo. En xeral, a velocidade dunha reacción non é constante, non é uniforme, sino que vai a depender da concentración da sustancia e esta, a súa vez, varía co tempo. De feito, a medida que se vai producindo a reacción química, vai desaparecendo o reactivo. Que quere decir eso? Que a concentración cada vez é menor. Que quere decir eso? Que cada vez é máis difíciles que as partículas de reactivos interaccionen entre elas e, polo tanto, a velocidade cada vez se vai a facer menor. Por exemplo, se nos fixamos para a reacción de nitróxeno con hidróxeno para dar lugar a amoníaco e nos fixamos na táboa que aparece, vemos que os resultados están dados en función da concentración de amoníaco, é dicir, da variación de amoníaco, de como vai aumentando a concentración de amoníaco a medida que vai pasando o tempo. Polo tanto, para calcular a velocidade media nos distintos intervalos, faremos uso da expresión da velocidade media en donde se representa a variación da concentración de amoníaco frente ao tempo. Se nos fixamos nos datos, vemos como no intervalo de 0 a 5 minutos a concentración de amoníaco pasa de 0 a 20 e o tempo, obviamente, pasa de 0 a 300, dando un valor de 6,6 por 10 elevado a menos 2 mol litro segundo a la menos 1. No intervalo de 5 a 10 minutos, que sería o seguinte, a concentración sigue aumentando, pero fai en menor cantidade, pasando de 20 a 32,5 no mesmo intervalo de tempo, é dicir, 300 segundos. No seguinte intervalo, que vai dende os 10 aos 15 segundos, vemos como a concentración, obviamente, de amoníaco aumenta, pero esa proporción de aumento é menor, pasa de 32,5 a 40, no mesmo intervalo de tempo, de novo esos 300 segundos, tendo unha velocidade media de 2,5 por 10 elevado a menos 2. E xa por último, no último intervalo, que do minuto 15 a minuto 20, vemos como prácticamente se foi reducindo ese aumento de concentración. É maior a concentración? Sí. Ese incremento é bastante menor que no primeiro intervalo, en donde pasaba de 0 a 20, había un incremento de 20, en este último intervalo o incremento de 3,5. No mesmo tempo, de 300 segundos, dando lugar a unha velocidade media de 1,16 por 10 elevado a menos 2 moles litro segundos a la menos 1. Que podemos constatar? Que nun mesmo intervalo de tempo a velocidade media non é constante e que vai disminuindo a medida que vai pasando o tempo. Do mesmo xeito que cando viaxamos podemos distinguir na velocidade media que levamos ao longo de todo o percorrido
Coa velocidade que en un determinado momento levamos, ca velocidade de reacción pode pasar o mesmo. Hai veces que necesito saber a velocidade nun determinado momento, e iso é que se coñece como velocidade instantánea, a velocidade que posee unha reacción nun momento determinado. Como medimos esa velocidade? Para eso debemos calculalo nun intervalo de tempo suficientemente pequeno, infinitamente pequeno, e iso é que se coñece como límites. E o límite non é máis que a derivada, é dicir, a derivada da concentración respecto ao tempo. Se aplicamos este concepto para a ecuación global, darános a velocidade media en función dos factores estequiométricos dos reactivos e dos produtos e das derivadas das concentracións. Nesta gráfica podemos ver dúas cousas. Por un lado, como varía a concentración de produtos e de reactivos a medida que vai pasando o tempo. Para os produtos vemos como a concentración vai aumentando a medida que pasa o tempo, posto que cada vez hai máis produtos. Pola contra, para os reactivos pasa o contrario. A medida que vai pasando o tempo, a concentración de reactivos faise máis pequena. Pero que lle ocurre á velocidade de reacción, a velocidade instantánea de reacción? Pois vemos que en ambos os dous casos disminúe. Gráficamente, a velocidade dunha reacción non é máis que a derivada, que é a pendente da recta tanxente a función en cada punto. Se nos fixamos no punto 1 e no punto 2, veremos como a pendente da recta, é dicir, a derivada da recta, é dicir, a velocidade, é maior ao inicio e menor ao final, é dicir, disminúe a velocidade de reactivos co tempo. O mesmo pasa cos produtos. A medida que vai pasando o tempo, a pendente da recta faise menos inclinada, polo tanto, a velocidade instantánea será menor. Neste exercicio me preguntan que escriba a expresión da velocidade media e a velocidade instantánea deste seguinte proceso. Obviamente en función das concentracións de cada unha das sustancias que interveñen, é dicir, en función dos reactivos e en función dos produtos. E me di que a ecuación que representa a oxidación de bromuro de hidróxeno, HBr, en presencia de oxígeno, obviamente, porque é unha oxidación, dá lugar a auga e bromo molecular. Bueno, como toda reacción química, é preciso asustar a reacción química. E por que é preciso asustar a reacción química? Porque na definición de velocidade media e de velocidade instantánea interveñen os factores estequiométricos. Así, calcularemos primeiro a velocidade media en función de reactivos e produtos e despois calcularemos a velocidade instantánea. A velocidade media virá determinada polas variacións das concentracións de produtos e reactivos, pero tendo tamén en conta os factores estequiométricos. Que quere decir isto? Que a velocidade media pode calcularse como un cuarto da variación do ácido brómico partido polo incremento de tempo e ten que ser exactamente igual á variación da concentración de oxígeno respecto ao tempo. E os dous teñen que ir con signo negativo. No caso de produtos, teño que darlle o valor positivo e a velocidade media pode calcularse como a variación da concentración de auga respecto ao tempo ou un medio da variación da concentración de bromo respecto ao tempo. Vemos que, en función dos datos, vou a poder empregar calqueira destas ecuacións, tendo claro que teño que incorporar diante o factor estequiométrico. Se me pregunta pola velocidade instantánea, teño que recordar que a velocidade instantánea era o límite cando este incremento de tempo facíase ao cero, é dicir, a derivada da concentración respecto ao tempo, e así como vamos a escribila. Neste caso, aplicamos exactamente a mesma estructura, pero en vez de empregar a variación da concentración, o que vamos a calcular é a derivada da concentración respecto ao tempo. Tendo claro os signos, os reactivos teñen signo negativo, e tendo claro que teño que incorporar os factores estequiométricos, e por outro lado, para os produtos o signo positivo, e tamén teño que incorporar os factores estequiométricos das distintas especies. Outro tipo de exercicios é aquel no que se teño que calcular a velocidade de formación ou de consumo de determinados produtos ou reactivos partindo da velocidade de aparición ou desaparición de algún reactivo ou produto. Bueno, neste caso, me din que a velocidade de desaparición del NO é de 5 por 10 elevado al menos 3 mol
litros segundo a la menos 1. Bueno, que me quere decir esta velocidade de desaparición? Realmente o que me están dicindo é que a derivada do monóxido de nitróxeno respecto ao tempo vale 5 por 10 elevado a menos 3. Esa é a velocidade de desaparición do monóxido de nitróxeno. Pero me pregunta cal será a velocidade de formación de nitróxeno e cal será a velocidade de consumo do hidróxeno. Que teño que aplicar? Como se calculaba as velocidades instantáneas en función da aparición ou desaparición de produto, é dicir, aplicar a ecuación xeral da velocidade instantánea. Xa teño a ecuación xeral da velocidade instantánea, en donde podo relacionar o monóxido de nitróxeno coas outras produtos ou reactivos dos que se me está preguntando. Se me está preguntando pola velocidade de formación do nitróxeno. Que é o que me está preguntando? A variación ou a derivada do nitróxeno respecto ao tempo. Que terei que facer, por tanto? Comparar o término no que se relaciona a velocidade instantánea con el monóxido de nitróxeno e o término no que se calcula a velocidade instantánea coa variación de nitróxeno. Xa teño os dos términos que quero comparar. Por un lado, o dato que me indica a variación de desaparición do monóxido de nitróxeno coa incógnita, a velocidade de formación do nitróxeno, que non é máis que a derivada de nitróxeno respecto ao tempo. Que teño que facer? Sustituir o dato na ecuación. Moitas veces, por comodidade, tamén é importante prescindir do dato do signo, porto que pode complicar o exercicio. Eu sei que a velocidade de desaparición do monóxido de nitróxeno tería que ser negativo. Menos por menos me daría máis. E así, a variación de nitróxeno respecto ao tempo daríame positivo. Outra opción é non ter en conta os signos e en función de se aparición ou desaparición consideras que é o negativo ou positivo a posteriori de resolver o exercicio. Si nos fixamos, a velocidade de aparición do nitróxeno, de formación do nitróxeno, é xusto a metade da velocidade de desaparición do NO, de 2,5 por 10 elevado a menos 3 mol litros segundo a menos 1. Isto está en coherencia cos factores estequiométricos da ecuación, que eran de 2 do NO a 1 do nitróxeno. No apartado B me pregunta a velocidade de consumo de hidróxeno. Que me está preguntando? A velocidade co hidróxeno está desaparecendo. Me está preguntando por este término da ecuación. Polo tanto, terei que comparar o término do que partía, que era o NO, co término que me interesa, que é a desaparición de hidróxeno. Polo tanto, son estes dous termos os que teño que comparar. Teño xa a igualdade da que teño que partir. Simplifico el menos un medio que menos un medio e me queda que a velocidade de consumo de hidróxeno é exactamente igual á velocidade de desaparición do NO, é dicir, de 5 por 10 elevado a menos 3 con signo negativo. Si nos fixamos, este dato que vai a ser igual está en coherencia cos factores estequiométricos que presenta a ecuación, que son por cada 2 moles de NO desaparecen 2 moles de hidróxeno. E, polo tanto, a velocidade de desaparición dos dous reactivos ten que ser exactamente igual.